Malverán nas estradas pontevedresas. Este ano, en xullo e agosto, rexistráronse máis falecidos e máis infraccións que nos mesmos meses do 2025. 5 persoas perderon a vida en accidentes de tráfico e impuxéronse un 28% máis de denuncias que o ano pasado. Que tal? Moi boa noite. Destas denuncias, as que máis medraron ata nun 46% son as relacionadas co exceso de velocidade. De seguido ampliamos esta información antes titulares. As AMPAs do Colexio Ana María Dieguez de Asados e do Grupo de Ribeira manteñen as protestas para reclamar máis recursos para os seus centros. Hoxe volveron concentrarse coincidindo coa comparecencia do Conselleiro de Educación no Parlamento. A CIGA denuncia o peche encuberto da fábrica de Coimba en Vilaxoán. O sindicato mantén ademais varios procesos xudiciais abertos de traballadores que reclaman nóminas adevedadas e a rescisión dos contratos. O BNG de Boiro insta o Executivo a iniciar os trámites para a reforma do campo de fútbol de Bealo. A actuación foi aprobada hai 5 meses en pleno e conta co compromiso de financiamento da Deputación. Amigos agarda rematar a nova residencia a mediados do ano que ven. A directora xeral de Discapacidade visitou as obras que avanzan a bo ritmo. Hoxe celebrouse por primeira vez o Día do Mexillón de Galicia, unha xornada na que o Consello Regulador repasou os seus retos como o etiquetado e aunar os produtores baixo este selo de calidade. Estamos nas novas do día, comezamos. O exceso de velocidade continúa a ser un dos principais problemas nas estradas pontevedresas. Durante este verán, as denuncias a condutores por este motivo medraron nun 46% ata superar as 10.300. E a causa que rexistra un maior incremento, aínda que creceu tamén o número total de denuncias. Impuxéronse 15.904, un 28% máis que no verán anterior. No caso dos motoristas, houbo 768 denuncias, un 31% máis que no 2024. A infracción máis frecuente entre estes condutores é o exceso de velocidade, seguida polas que teñen que ver cos adiantamentos en liña continua. Ademais, aumentaron un 11% as denuncias presentadas por alcoholemias positivas e un 18% respectivamente as vencelladas ás drogas e as distraccións co móvil. Tamén aumentaron as denuncias que tiveron repercusións penais, con 144, a maior parte delas por alcoholemias positivas. As denuncias non son o único dato negativo que deixaron os meses estivais. Houbo 5 falecidos en accidentes de tráfico fronte aos 3 dos meses de xullo e agosto de 2024 nas estradas pontevedresas. Deles, 2 eran motoristas e outros 2 tiñan máis de 80 anos. Medraron tamén o número de hospitalizados, que pasaron de 12 a 31. Así as cousas, si se rexistrou un lixeiro descenso no número de accidentes. Foron 175 fronte aos 182 do ano pasado. Los 5 accidentes, el primer denominador común de los mismos es que en todos ellos pues ha habido imprudencias más o menos graves, detectadas, por decirlo de alguna manera. El segundo es que los usuarios vulnerables pues son las principales víctimas. Y como siempre desde aquí pues hacer caso a las indicaciones de tráfico, a los agentes del subsector y apelar a la prudencia, sobre todo porque llega el invierno, condiciones del firme empeoran, con menos visibilidad y por lo tanto con un riesgo objetivo mayor. A AMPA do Colexio Ana María Dieguez de Asados concentrouse esta mañá ás portas do centro coincidindo coa comparecencia do Conselleiro de Educación no Parlamento. Tamén unha representación da AMPA do Grupo de Ribeira desprazouse ata o Pazo do Hórreo para que os representantes autonómicos escoiten as súas reivindicacións.
Pese á negativa da Administración de conceder os recursos que reclaman os centros educativos, as AMPAs, o Colexio Ana María Dieguez e do grupo seguen en pé de guerra. Os pais de Asados desenvolveron esta mañá unha cacerolada nas portas do centro, coincidindo coa comparecencia do Conselleiro de Educación no Parlamento. Unha comparecencia que seguiron en persoa varios representantes da AMPA do grupo de Ribeira, que quixeron deste xeito facer visibles as súas reivindicacións ante a falla de resposta da Consellería. Desplazouse a Compostela unha delegación da AMPA do grupo, onde tamén ia un representante dos pais e nais do terceiro B que está sin titor, acompañados da Conselleira de Educación de Ribeira, de Cruz Ribadulla, e foron un pouco convidados polos grupos do BNG e do PSOE a estar ali no hemiciclo durante a comparecencia de Román Rodríguez, pois donde se iban a facer preguntas específicas sobre a problemática do grupo, aparte de falar a nivel galego dos recortes que están sufrindo a educación pública, pois tamén se iba a falar concretamente pois desta problemática que estamos a ter no CEIPO grupo. Foron tamén recibidos por varios diputados e diputadas do Partido Socialista e igualmente do Bloque Nacionalista Galego, que foron os que levaron esas preguntas á Cámara e un pouco os que se van a preguntar, os que van a presentar uns escritos directamente dirixidos á Consellería, pois para instalo a buscar solución canto antes ao problema máis importante que temos ahora mismo, que é a falta desa titora, dese titor en terceiro B, e que parece mentira que despois de 3 semanas de movilizacións e xa co curso avanzado teñamos que chegar a mala solución, entre comillas, de que sean 9 as mestras e os mestres que lle estén impartindo clase dende onte a esos nenos e nenas de 7 e 8 anos. Nesta mesma liña seguen as protestas en Noia, onde este xoves está convocada unha nova concentración ás 6:30 da tarde diante do Concello para denunciar os recortes que afectan o Colexio da Barquiña e o IES Campo de San Alberto. A continuación celebrarase un pleno no que a corporación someterá a votación unha declaración institucional en defensa da educación pública e do alumnado con necesidades educativas especiais. A CIGA denuncia o peche patronal encuberto da fábrica de coimba de Vilaxoán en Vilagarcía de Arousa. O sindicato asegura que dende o pasado 5 de setembro non hai actividade nas oficinas da factoría, que ademais levaba xa 10 meses coa produción paralizada. A pinga que encheu o vaso produciuse o sábado 13 de setembro. Sen previo aviso levaron das instalacións os vestiarios provisionais nos que se cambiaban os poucos operarios que seguían en nómina, segundo denunciou o sindicato, incluindo así os obxectos persoais destes traballadores. Até de agora, os intentos de contactar co xerente de Coimba para localizalos non tiveron éxito. Tanto é así que a CIGA xa interpuxo unha denuncia ante a Policía Local de Vilagarcía. Recordemos que Coimba acumula varios incumprimentos dos dereitos laborais. Dende o 2023, o sindicato ven denunciando continuos impagos das nóminas ao persoal. De feito, 4 traballadores fixos da empresa xa gañaron nos últimos meses cada as súas demandas laborais reclamando as contías adevedadas, que acadan os 5 meses nalgún dos casos. Tamén exixen a rescisión dos seus contratos. Agora a CIGA denunciará administrativamente o peche patronal encuberto da fábrica ante o Departamento de Traballo. O tempo, o 13 de novembro, celebrarase un novo xuízo no que as 7 operarias fixas discontinuas que quedan reclamarán a rescisión dos seus contratos e as súas indemnizacións. E o problema das fixas discontinuas, claro que hai que demostrar que a empresa pois é un peche patronal encuberto porque non dá nin actividade nin tampouco cumple co pago dos salarios en tempo e forma. Durante todo este 2025 as traballadoras foron dadas de alta para o tema de cubrir as vacacións que quedaban axendadas en calendario pendentes do ano pasado, pero non se realizou ningunha actividade en sí. Non, de feito, pois está bloqueado pois por temas de sanidade e por temas tamén de cumplimento de prevención de riscos laborais en canto a maquinaria e as instalacións. Temos tamén interpelado a Inspección de Traballo para que tamén se achegue e certifique esa baixa, ese peche de patronal, non? Cada traballador individualmente toma a súa decisión de cando, como e a mellor maneira para o seu beneficio e terminar con este capítulo, porque a verdade, pois, da man desta xerencia, pois, moi mal, non?
Críticas do BNG e o PSOE de Pontevedra ao Partido Popular polo seu pronunciamento tralo pleno celebrado onte no que as dúas formacións condenaron o xenocidio do pobo palestino. Despois de que BNG e PSOE aprobaran unha moción para vetar a participación de entidades que representen o Estado de Israel en eventos que se celebren na cidade, Rafa Domínguez pediu ás portas da Casa Consistorial á Fiscalía que actúe de oficio e que investigue esta decisión como un delito de odio. Nacionalistas e socialistas cualifican este posicionamento de desprezable e lamentable. Porque me parecen despreciables, me parece unha actitude absolutamente despreciable. Hasta nas mañas e na maneira de actuar é absolutamente igual que calquera prosionista, igual que Trump e que calquera outro que actúan coa mesma agresividade e violencia, porque se dedicou a ameazarnos, a insistir na ameaza, a insistir nas consecuencias legais e o que podía supoñer para nós, chamounos xenófobos, chamounos racistas e comparounos cos nazis. Se a nós, o Bloque Nacionalista Galego, o Goberno de Pontevedra, nos acusan dun delito de odio por defender o pobo palestino, pois benvido sexa e a moita honra. A actuación do Partido Popular parecenos lamentable. O único obxectivo que tiña Rafa Domínguez era xudicializar a política de Pontevedra e era amedrentarnos aos concellos e concelleiras que non somos do Partido Popular con denunciarnos ante a Fiscalía. O PP de Pontevedra, desgraciadamente, hai que dicilo en pasado, foi un partido moderado e un partido de centro, pero hoxe é xa un partido de ultras. Rafa Domínguez e Pepa Pardo son a franquicia de Isabel Díaz Ayuso en Pontevedra. O Goberno de Vilagarcía propón un plan de investimentos de 3 millóns de euros a executar con fondos propios. A proposta levarase ao vindeiro pleno no marco do debate dos orzamentos de 2025. Son en total 37 actuacións, dando resposta a algunhas das demandas veciñais dos propios servizos municipais e do BNG, grupo co que se están a negociar os orzamentos xerais. A de maior contía é dunha fase do plan de asfaltados, que acada os 550.000 euros. A de menos, a renovación de cadeiras nas oficinas do Departamento de Obras por algo máis de 1.000 euros. O plan financiarase con cargo a un préstamo e será executado ao longo de 2026. Dende Rabella aseguran que a espera de que se resolva a nova convocatoria de fondos europeos que insuflaría outros 6,4 millóns de euros, o Concello está a vivir o seu mellor momento en canto a investimentos. O plan contempla outras actuacións como intervencións nas praias do Preguntoiro e Campanario Bamio, a primeira fase de humanización da avenida de Rodrigo de Mendoza, a compra dunha parcela no carril para acondicionala como aparcadoiro disuasorio ou a primeira fase na recuperación do balneario da Compostela. En Pontevedra, a Xunta de Galicia e Concello avanzan cara a ampliación do polígono do Campiño. Iso sí, en principio a intervención será a metade da inicialmente proxectada. Segundo explicou o edil de Urbanismo nun encontro celebrado en xullo, a Consellería de Industria trasladou ao Goberno local que unha das zonas previstas para a ampliación inicial de máis de 300.000 metros cadrados está afectada por unha concesión de dereitos mineiros. Polo tanto, o proxecto de crecemento quedaría nos 160.000 metros cadrados. Sería complicado reverter eses dereitos mineiros que están concedidos. Entón, deusenos a posibilidade ben de recurrir eses dereitos mineiros e tratar de gañalos para facer a ampliación completa que estaba inicialmente prevista ou executar cando menos unha parte, uns 160.000 metros cadrados, e consideramos que tiña moito máis sentido por dividilo, non? Ir executando eses 160.000 metros cadrados que van a dar a ampliación do polígono do Campiño e, por outra banda, pois ben recurrir os dereitos mineiros ou ben buscar outras alternativas como pode ser a habilitación ou doutros polígonos industriais no Concello ou o crecemento do Campiño cara a outra zona. O BNG de Boiro volve reclamar a mellora integral do campo da Lomba en Bealo. Lembran os nacionalistas que o Pleno acordou por unanimidade dotar esta instalación de superficie de herba. A moción aprobouse en abril, pero aínda non se iniciou o procedemento.
O campo da Lomba en Bealo é un dos poucos que quedan con chan de terra. Esta circunstancia limita moito o seu uso, especialmente para certas disciplinas como fútbol gaélico, cun equipo no club da parroquia. A pesar do acordo plenario aprobado en abril para a renovación integral do campo, o BNG denuncia que nada se ten feito ata o momento. Entre os acordos que recollía esa moción, pois estaban un que era instar a Deputación da Coruña para que asumise, para que se comprometese a financiar o proxecto para transformar este campo, que como podedes ver está de terra, pois nun campo de herba. Consideramos esta cuestión importante, non só porque aquí é onde xoga o Club Deportivo Galicia Bealo, e entón, se isto fose un campo de herba, melloraría considerablemente o terreo onde teñen que disputar os seus partidos, senón tamén que consideramos moi importante porque en Boiro, dende fai agora xa 3 temporadas, contamos cun equipo de fútbol gaélico. Tería que xogar aquí, que pasa? Que como por normativa o fútbol gaélico non se poden disputar en campos de terra, teñen que ser de herba, pois véanse na circunstancia de que non poden ni siquiera xogar no seu propio campo. Os nacionalistas veñen de registrar unha iniciativa para instar o Goberno a presentar a solicitude ante a Deputación da Coruña que comprometeu o seu apoio para financiar esta actuación. O primeiro paso para conseguir un apoio da Deputación, un apoio económico para o financiamento destas melloras, é sen duda que se meta por registro de Deputación. Non se pode facer, é unha tramitación complicada, todo o que significa o financiamento tería que finalmente pasar tamén pola aprobación do Pleno de Deputación e precisase facer unha serie de trámites e documentación que a única maneira de que se podan iniciar é que se meta por registro da Deputación esa solicitude de axuda que foi aprobada, ademais, como decíamos anteriormente, por unanimidade no Pleno. Entón, bueno, viñemos ata aquí para comprobar cales son as condicións, vemos que hai moita necesidade e agardamos que se poda dar ese apoio que desde o Bloque Nacionalista Galego no Concello e co compromiso tamén do Bloque na Deputación, pois se apoiará sempre cando toda esa documentación e esos trámites nos cheguen á Deputación, como ben decíamos antes, desde o momento que se aprobou xa hai máis de 5 meses no Pleno. Ademais de dotalo de herba, o BNG reclama outras melloras como a renovación das gradas e dos bancos que mesmo poden supoñer un risco para os xogadores. Satisfacción na plataforma en defensa da Ría de Arousa tras coñecer a decisión do Goberno do Estado de denegar a subestación eléctrica que Altri demanda para a construción da súa nova planta en Palas de Rei, en Lugo. Tampouco permitirá a conexión eléctrica necesaria para o seu funcionamento. Así as cousas, o presidente do colectivo, Xaquín Rubido, sinala que agardan coñecer a resolución definitiva para ver os termos e comprobar se existe posibilidade de recurso polas empresas. Segundo Rubido, é importante coñecer os requisitos medioambientais e socioeconómicos nos que se basea esta decisión. Tempo para publicidade, voltamos de contado. A Confraría de Cambados recibe da Xunta de Galicia máis de 1,6 millóns de euros para melloras dos equipamentos portuarios e medidas de xestión do medio mariño. A de maior contía, a remodelación e ampliación da lonxa de Tragobe, que rolda o 1 millón de euros. Estas foron algunhas das cuestións que se abordaron no encontro que esta mañá se celebrou entre os representantes da Confraría Cambadesa e a Conselleira do Mar, na visita que Marta Villaverde realizou ás súas instalacións. Villaverde puxo en valor a colaboración entre o Goberno galego e este depósito para o desenvolvemento de outras actuacións como a mellora dos equipamentos portuarios para a adquisición dunha lavadora de caixas e melloras das condicións laborais no interior da rula. Un traballo conxunto que alcanza o ámbito da promoción dos produtos pesqueiros mediante o apoio da 21ª Festa da Vieira de Cambados, celebrada o pasado mes de xullo. Unha especie que viviu unha das súas mellores campañas en termos de produción e facturación dos últimos anos, con máis de 7 toneladas, por valor de case 125.000 euros. Amicos agarda rematar as obras da nova residencia a mediados do ano que ven. A directora xeral de Discapacidade visitou esta mañá os traballos do novo módulo que disporá de 26 habitacións individuais.
A directora xeral de Persoas con Discapacidade visitou esta mañá a sede da Asociación Amicos en Comoxo, onde tivo ocasión de coñecer de primeira man como avanzan os traballos de ampliación da residencia. O novo Fogar Amicos contará con 26 novas habitacións individuais, sumándose á residencia que xa está en servizo e que conta con 37 prazas. É un proxecto moi ambicioso, na que ademais invirten moitos recursos, son casi a aportación da Consellería de Política Social é 1.200.000 euros en 3 anualidades, e se todo vai ben, pois contemos que a mediados do ano que ven se poda estar rematadas as obras e os primeiros pasos para iniciar o funcionamento. Ao mesmo tempo tamén vamos a comprobar algún dos proxectos financiados na convocatoria dos fondos IRPF que nos permiten atender e prestar apoios a máis de 80 persoas con discapacidade en distintos tipos. Ademais de colaborar na execución do proxecto, a directora xeral de Discapacidade ratificou o compromiso do seu departamento co financiamento de novas prazas públicas. A mediados do ano que ven, moi posiblemente, pois xa estará lista. A min gustaríame destacar que a Xunta de Galicia cree firmemente en Amicos, creemos no seu traballo, creemos na forma na que coidan das persoas con discapacidade e non só as coidan, senón que tamén traballan por integralas na comunidade a través de proxectos de primeiro nivel como esos proxectos medioambientais que coñecíamos este mesmo verán de restauración dos fondos mariños, da fauna marina e tamén a través de proxectos para fomentar a vida independente. Creemos que ese é o camiño a seguir e por eso desde a Xunta de Galicia vamos a seguir apoiando sempre todos os proxectos de Amicos, non só a nivel institucional, senón tamén a nivel económico. Imos a seguir apoiando a Amicos na mellora das súas instalacións e na mellora de novos recursos e, por suposto, imos a seguir apoiando a Amicos na súa estabilidade financeira, no financiamento das prazas de discapacidade, non só a Amicos, senón tamén a todas as entidades. Durante a visita mantiveron tamén un encontro cos socios italianos do proxecto Muse enmarcado no programa Erasmus+. Trátase dunha metodoloxía innovadora baseada na música e na arte como terapia, encamiñada a mellorar as habilidades de comunicación dos profesionais dedicados á atención de persoas con necesidades de apoio. Crear unha casa das asociacións para acoller entidades sen ánimo de lucro. É a proposta que pon sobre a mesa o Partido Socialista de Pontevedra e que levará ao vindeiro pleno municipal. A formación aposta por impulsar unha reforma integral da Casa Azul situada no número 4 da Rúa Sor Lucía para que acolla este novo servizo. Que foi adquirida no ano 97, foron facendo remendo tras remendo e a situación actual hoxe mesmo da Casa Azul pois non é a máis adecuada para dar a prestación que dá e a imaxe que ten do propio Concello. É a creación dunha casa de asociacións, que é unha necesidade que quedou contrastada cando no mandato anterior creamos o programa Proponte, que dividimos o que é o tejido social da cidade pois en 6 grupos, en entidades sociosanitarias que incluen 32 entidades, inserción laboral que incluen 14, acción social que inclúe 7, migración 3, Proponte rural máis de 50 entidades e outras que forman sobre 6 entidades. A iniciativa plantexa dotar este futuro fogar dos colectivos sociocomunitarios de recursos básicos necesarios, como salas de reunións, espazos de traballo compartido, conexión a internet, equipamento esencial e apoio técnico. De cara a definir o modelo de xestión, os servizos e a organización desta sede, abriríase ademais un proceso participativo coas entidades de Pontevedra, estudándose fórmulas de coxestión garantindo unha xestión democrática, plural, eficiente e transparente. Así as cousas, os socialistas consideran que, dada a elevada demanda de espazos para as entidades sociocomunitarias, o Concello debe tamén iniciar a busca de novos inmobles que se poidan adaptar a este uso, ampliando a oferta que xorda da rehabilitación da Casa Azul. Segundo Marcos Rey, a necesidade de contar cunha casa das asociacións non é algo novo. De feito, no 1997 o Concello de Pontevedra adquiriu, grazas aos fondos europeos do Plan Urbán, varios edificios no centro histórico da cidade, co obxectivo de destinalos a fins socioculturais. O Pazo de Mugartegui, cedido ao Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, a Casa das Campas, actual sede da Vicerreitoría do Campus de Pontevedra da Universidade de Vigo, e a Casa Azul, adquirida inicialmente coa intención de convertela en casa de acollida para vítimas de violencia machista. Actualmente son 19 entidades as que ofrecen
ofrecen os seus servizos dende estas instalacións da rúa Sor Lucía. O Concello da Pobra inviste máis de 10.000 euros nas obras de reparación do Parque do Castelo. Os traballos iniciados xa a pasada semana centraránse na mellora e posta a punto dunha das áreas infantís máis utilizadas do casco urbano. Ademais da reparación dos elementos de xogo danados, procederase ao cambio das escaleiras da torre. Actuarase tamén sobre o chan de caucho, substituindo as zonas en mal estado para evitar riscos de caídas. A previsión é que as obras poidan estar rematadas ao longo desta semana. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida Mexillón de Galicia celebrou hoxe por primeira vez o Día do Mexillón de Galicia. Trátase dunha xornada para reivindicar a historia e proxección deste molusco. Os actos celebrados para a estrea desta xornada estiveron protagonizados pola nutricionista Lidia Folgar, a concursante de Masterchef Ofelia Henschel e o xornalista Adrián Díaz, que se encargaron de enxalzar este produto. Ademais, participaron numerosos representantes deste sector económico e profesional, así como diferentes autoridades. Cabe destacar que o mexillón foi o primeiro produto do mar en Europa en conseguir a denominación de orixe protexida hai hoxe 18 anos. A día de hoxe mantense como único a nivel estatal con este selo de calidade. O Concello de Ribeira ofertará visitas guiadas a Sálvora durante todas as fins de semana de outubro. O obxectivo deste programa é dar a coñecer o amplo patrimonio histórico e cultural da illa e contribuir á desestacionalización da oferta turística. Mañá mesmo abre o prazo para reservar praza en calquera das visitas guiadas que oferta o Concello de Ribeira a Sálvora durante o mes de outubro. Serán todos os sábados e un domingo en horario de mañá, con saída dende o porto ás 10:30 e regreso ao redor das 2 da tarde. Serán visitas guiadas para todos os públicos, temos dende infantil ata os máis maiores. Serán visitas cun total de 100 persoas, como xa dixen, eses sábados e un domingo de outubro. E, por suposto, serán divididas por grupos para que sexa, obviamente, máis cómodo e máis enriquecedor para todos e todas. As visitas serán de balde e incluirán un percorrido guiado para dar a coñecer os elementos naturais e patrimoniais que agocha a illa. O programa denomínase a Illa de Sálvora de Ribeira ao Paraíso. É unha actividade que facemos por primeira vez no Concello de Ribeira, onde pretendemos desenvolver durante todas as fins de semana de outubro visitas guiadas á Illa de Sálvora para coñecer tanto os valores ambientais, culturais como etnográficos da propia illa. A natureza é a protagonista, pero o fío condutor van a ser as lendas, e igual que a promover a sustentabilidade do propio territorio e a promoción do uso da lingua galega. Nese sentido, gustaríame destacar que vamos a facer 5 visitas cun máximo de 100 visitantes en cada unha delas, por tanto, chegaremos a 500 persoas que van a poder visitar Sálvora completamente de balde, onde van a facer tamén uns percorridos tanto do Pazo como da aldea, como do propio entorno natural e coñecer as lendas que se desenvolven na illa, así como a súa historia, co protagonismo do Santa Isabel, co afundimento dese buque nas nosas costas. Os interesados en participar xa poden contactar co Departamento de Medio Ambiente ou reservar de xeito presencial na Casa da Mocidade. O Concello de Boiro convocou unha nova edición das bolsas a deportistas federados do municipio cunha dotación económica próxima aos 10.000 euros. Onte mesmo abriu o prazo de presentación que se prolongará durante 10 días hábiles. Os solicitantes deberán cumprir unha serie de requisitos, como ter entre 9 e 23 anos, contar con licenza federativa e ter participado na anterior tempada en campeonatos oficiais e non sufrir sancións ou descalificacións. As bases e máis información xa se poden consultar na web municipal www.boiro.gal. O obxectivo desta convocatoria é recoñecer o esforzo e dedicación de moitos deportistas do municipio para progresar nas súas respectivas disciplinas. Ata aquí chegou o noso informativo de hoxe. As novas do día volven mañá a partir das 9:30 con máis actualidades. Sexan felices.